Este noso berro é solidario con todas as riberas do mundo e con todas as riberas de Galiza. E como fixemos hai poucos días no Obelisco, imos votar o berro do Orzán. Xa sabedes, palabra máxica, o mar do Orzán, que empeza con ese or redondo, que colle velocidade no R, or, e que estopa no Zán. Entón, imos anicarnos todos e todas, abaixo todos, anicámonos, anicámonos, e a pancarta tiene máis difícil, a ver, abaixo, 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 o fondo tamén, e imos acercándonos ao Maudiño, aí atrás, ao atrás, camodimos, imos facendo, or, or, e pouco a pouco, pouco a pouco, e vamos, or, podes sair mellor ainda. Veña, abaixo, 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 que se escoiten todos os mares do mundo, os cinco, nos cinco océanos, un, dos, tres, ¡Orzán! Esta xa que unha honra de dignidade, outra vez, outra vez, outra vez, imos o poder do sol xeiro, a maré de dignidade, ¡Orzán!